Bueno, pois está claro que non está sendo o Dakar dos galegos. Primeira baixa Edu, que queríamos adicar a chegada e non vai poder ser. Creo que Ramiro tamén está tendo moitos problemas. Solamente nos queda en carreira Xoan Silva, que esperemos que chegue por nós. Está sendo infernal, moi duro. Nos onte o golpe foi bastante forte, por sorte estamos ben, pero o coche está bastante dañado e, bueno, van a intentar reparalo, pero non sei si Óscar tamén terá o corpo para poder seguir, ainda non estamos seguros. E no meu caso, menos mal que os que coñecen ben a carreira me dicen que está sendo duro, porque onte decía que era unha etapa no briefing anterior que era fácil, vamos, infernal. O sea, o que pasa é que tamén se me xuntaron un montón de cousas. Primeiro que parei no accidente de Diego, pouquiño, pero un pouco máis adiante pinchei dúas rodas, despois iba con moito cuidado para non pinchar outra, pero aínda así pinchei unha terceira. Estuve un montón de tempo tratando de reparala e finalmente conseguín reparala, pero xa cheguei ás dunas que eran na parte final completamente de noite e encima que as rodas en mal estado e había ali un montón de coches cruzados, en fin, atascados e por esquivar a un side by side metíme nunha olla que, en fin, houve moitos momentos que xa lle decía a Mario: hoxe quedamos a dormir aquí. Pero con moita paciencia, poñendo as planchas e movendo o coche metro a metro, tardamos 4 horas en facer 500 metros hasta que coronamos a duna máis grande. Pero, bueno, conseguimos por lo menos chegar ao campamento e dormir na tienda de campaña, que tampouco é que sea nada do outro mundo. E hoxe rompemos unha mangueta a pouco de empezar, tamén nunha zona moi rota. O sea que estou traballando máis de mecánico que de piloto. Pero, bueno, vamos a intentar seguir e facer as etapas que veñen e por lo menos algunha. Así que, a ver, isto é o Dakar, é así, podeste quedar a primeira. Eu levaba 6 e fixen todas as etapas e neste, pois, xa vedes, non durei ninguna, non? O sea que bueno, é así o Dakar, hai que seguir pa diante. Eso é, non rendirse. Os galegos somos fortes, así que pa diante. Venga, na aperta.